Un home mata a tiros a súa exmuller en Zaragoza. Ela tiña 42 anos e ia abrir o negocio no que traballaba, el suicidouse coa mesma arma. As autoridades investigan o acontecido como posible caso de violencia machista. En Torrevieja, Alacant, unha nena duns 3 anos morreu asasinada polo seu pai que se suicidou. A nai da pequena alertou a Garda Civil porque non podía contactar co pai. O prezo dos carburantes subiu todos os días dende o inicio da guerra en Oriente Medio. O diésel xa supera os 2 euros en moitas gasolineiras e os usuarios resígnanse coa situación. Agardan pola entrada en vigor das medidas anticrise, que prevé unha rebaixa dun 10% do IVE e máis axudas directas para os sectores máis afectados. Refachos que superan os 100 km por hora e máis de 55 litros por metro cadrado en 12 horas. Son algúns dos rexistros que deixa a borrasca Ceres ao seu paso polo arquipélago das Canarias. Unha rocha enorme caeu no medio da estrada en Tejeda durante esta noite. É unha das máis de 600 incidencias que deixa o temporal con varios feridos. ¡Feliz día del síndrome de Down! Hoxe festexamos o Día da Diversidade Funcional, Día de Dereitos, de Respeto e de Oportunidades. Día para visibilizar e para reivindicar a plena inclusión na sociedade. Hoxe, no Día Mundial da Síndrome de Down, organizáronse numerosos actos e campañas para lembrar que a igualdade de oportunidades pro colectivo segue a ser un obxectivo pendente. E se pensaban que o entroido xa rematara, en Viana do Bolo esta tarde volveron soar os folións e as chocas. Así estaban as rúas, cheas destes personaxes dispostos a continuar coa troula e a tradición na maior reunión de máscaras da Península Ibérica. Nos minutos aquí neste telexornal, máis detalles. Saúdos, que tal? Boas noites. Por riba dos 2 euros. É o prezo que marca xa o diésel en moitas gasolineiras. Dende que comezou a guerra, os combustibles se incrementaron todos os días o seu custo. Mañá entrarán en vigor as medidas anticrise necesarias. Xoel Rodríguez, tendo en conta estes prezos. Sí, para que se fagan unha idea, por exemplo, unha de cada 5 gasolineiras xa na nosa comunidade teñen uns prezos para o gasóleo tipo A o diésel por riba deses 2 euros, sendo Lugo ademais a provincia que máis estacións de servizo concentra con estes prezos. Por iso, para paliar esta situación, mañá entran en vigor esas medidas anticrise aprobadas polo Goberno, unhas medidas que, segundo o presidente Pedro Sánchez, van a estar en vigor o tempo que sexa necesario. Entre esas medidas, por exemplo, rebaixas fiscais do 21 ao 10%, tanto na electricidade como nos carburantes, axudas tamén para os sectores máis afectados pola suba de prezo e descontos para os colectivos vulnerables. Uns prezos que non víamos dende o ano 2022 co inicio da guerra en Ucraína e que con estas medidas buscan potenciar un aforro no peto dos consumidores. Algo vai axudar, pero non suficiente, porque se non recordo mal estaba sobre un 40 máis ou menos e agora casi chego de 2 euros, pois é unha subida moi grande. Pois imos ver cal é ese aforro real con este caso práctico. Un coche diésel cun depósito de 55 litros que recarga por 2 euros o litro paga 11 euros. Deses cartos, máis de 20 son de impostos, especial sobre hidrocarburos, e 19 euros son polo IVE. Así que o total en impostos son 40 euros, un 36% do pago. Pero a partir dunhas horas, coas rebaixas fiscais, o gravame dos hidrocarburos baixa case 5 céntimos por litro, é o mínimo que marca a Unión Europea. E ollo, porque o IVE tamén redúcese 11 puntos. Pasa do 21 ao 10%. Facendo contas, o total en tributos aquí é de 26 euros, o que supón, a partir de mañá, un aforro de case 15 euros por depósito. O Goberno aprobou tamén outro Real Decreto centrado exclusivamente na vivenda que está xerando controversia política e malestar entre algúns propietarios. Nel contémplanse dúas disposicións para protexer os inquilinos das consecuencias dun máis que posible incremento da inflación co conflito en Oriente Medio. Obriga aos propietarios a conxelar os contratos de alugueiro que estean a piques de vencer e fixa un tope do 2% ás actualizacións anuais durante todo o ano que ven. Nas inmobiliarias pensan que a medida pode tensionar inda máis o mercado.
Hai xente que se sinte, sobre todo propietarios, que se sinten un pouco desprotegidos ou que teñen medo, ou a veces as viviendas que cambian de má por herdanzas ou por compraventas e demais, que esa vivienda sí que sale do mercado do alugueiro. Os tememos é que baixe a oferta dos pisos que hai e, bueno, que o mercado se siga tensionando. Entonces queda menos oferta, siga habendo moita demanda e, bueno, complica un pouco a situación para quen quera alquilar. Os dous decretos anticrise están a xerar toda unha lea política. O PSOE e Sumar discrepan sobre as diferenzas evidenciadas no Consello de Ministros. No Partido Popular din que as medidas chegan tarde e mal e cun bochorno inédito. Podemos non asegura o voto para convalidar os decretos e dende Junts aseguran que no referido á vivenda non haberá acordo co Goberno. A vicepresidenta María Jesús Montero sostén que a relación entre socialistas e Sumar no Consello de Ministros segue a ser cordial malia o sucedido onte. Acepta, iso sí, que cos decretos houbo diferenzas estratégicas. El Partido Socialista compartía las medidas de vivienda, pero la dificultad era que efectivamente hay grupos políticos, ya lo conocen ustedes, que se han pronunciado diciendo que no las iban a apoyar. Y además los debates que se produjeron en el día de ayer fueron debates inteligentes. Desde o Partido Popular sosteñen que onte se produciu nunca visto unha parte do Goberno secuestrando o Consello de Ministros para acabar aprobando dous decretos, un de dereitas e outro de esquerdas. Al señor Sánchez, que dice enfrentarse como un superhéroe contra Donald Trump, contra Milei, ayer le doblaron el pulso un tal Ernest Urtasun, Sira Rego y Yolanda Díaz. Esta es la España en la que lamentablemente vivimos. Desde Sumar defenden que frearon a Pedro Sánchez para evitar un xiro á dereita. Le dijo que a su decreto de rebajas fiscales para hacerle guiños a la derecha le faltaba gobierno. Le faltaba coalición y le faltaba progreso. En Podemos elevan o ton e aseguran que só apoyarán os decretos se se topan os prezos dos carburantes e da vivenda alugada. Cuando Podemos estaba en el gobierno, los escudos sociales protegían a los inquilinos y a las inquilinas. Sin Podemos en el gobierno, los inquilinos quedan al desamparo más absoluto. E Junts xa avanza o voto negativo ao decreto da vivenda e reclama axudas directas pros máis vulnerables. Deixe de criminalizar al petit propietari. Que deixen de criminalizar e afogar o pequeno propietario será mellor para as persoas vulnerables. Que deixen de xogar coas persoas vulnerables. En Galicia, os socialistas aplauden as medidas postas en marcha polo Goberno Central para paliar as consecuencias económicas derivada da guerra en Irán. Mentres, os nacionalistas din que son insuficientes e os populares galegos aseguran que chegan tarde. Os socialistas galegos sacan peito das axudas postas en marcha polo Goberno Central. Unha vez máis, Pedro Sánchez, o Goberno Socialista, ao fronte de tomar decisións para que os efectos da guerra non dañen os máis vulnerables e os máis desfavorecidos. Unha guerra que non queremos, que non deseamos e que nos está perxudicando, pero como sempre, o Goberno Socialista tomando medidas inmediatas. Os nacionalistas aseguran que son insuficientes. Imos demandar ao Goberno do Estado que vaya máis alá na resposta a esta crise, apostando por frear realmente a suba dos alugueres e das hipotecas, por evitar a especulación co gas ou coa gasolina. Socialistas e nacionalistas pidenlle ao Goberno galego medidas específicas para Galicia ante o avance dos prezos. Os populares insisten no desgoberno que din sofre o país. Unha parte do Consello de Ministros non negábase a entrar, outra parte quedaba fora, un absoluto desgoberno. Para nós é unha falta de lealdade institucional moi importante que se decida unha serie de medidas dende despachos en Madrid, pero que teñan que pagar as comunidades autónomas. Desde o PP insisten ademais en que o Goberno chega tarde ou aprobar 3 semanas despois unhas medidas que eles mesmos lle propuxeran moito antes. No plano internacional, Irán denunciou este sábado un ataque dos Estados Unidos a Israel contra a súa planta de enriquecemento de uranio de Natanz e responde lanzando mísiles cara a unha base militar conxunta dos Estados Unidos e Reino Unido no Océano Índico. No Líbano, as operacións militares israelís contra Hezbollah acabaron coa vida de 6 membros dunha mesma familia mentres celebraban o Ramadán. E a súa vez, Trump reforza o Estreito de Hormuz con milleiros de soldados, con Israel ameazando con intensificar os ataques a vindeira semana. O presidente iraniano avisa o conflito só rematará se Estados Unidos e Tel Aviv deteñen as súas agresións.
Outro grupo de 21 militares aterra na base aérea de Torrexón de Ardoz tras a escalada da tensión por esta guerra en Irán. Está previsto o seu traslado a Melilla nas próximas horas. Coa súa chegada xa foron evacuados do territorio un total de 226 soldados españois. Foron recibidos pola ministra de Defensa, Margarita Robles, que lle agradeceu a súa defensa da paz e a seguridade. Adif admite agora que no treito de Adamuz, onde ocorreu o accidente ferroviario, había 36 metros de vías sen certificado de calidade. Nun escrito dirixido ao xulgado que eleva o caso, a empresa pública explica que por iso a principios de marzo retiraron ese carril e sustituírono por material en regra. Tamén engade que non había desperfecto nin ningunha anomalía técnica no aceiro que retiraron. No accidente de trens en Adamuz morreron 46 persoas e máis de 100 quedaron feridas. De volta a Galicia, máis termalismo para a provincia de Pontevedra. O Concello de Ponte Caldelas amplía a súa oferta coa construción de novas pozas nos terreos do antigo e desaparecido balneario da vila. A previsión é que estean abertas ao público a finais deste ano. Ponte Caldelas resucita o pasado que lle dá nome á vila. Ao carón do río Verdugo, no espazo que ocupou no seu día un balneario, haberá un parque termal con 5 pozas que aproveitarán os antigos mananciais e un novo espazo verde para veciños e atraer un turista que cada vez busca máis destinos de experiencias. Cada vez a xente vai facer máis turismo de saúde. Cada vez vai buscar máis instalacións deste tipo, que están moi ben diseñadas, son modernas, recollen todo o tradicional de lugares que tiveron moita vida. Devolverlle vida tamén con eventos culturais que prevén organizar na capela que se rehabilitará dentro deste proxecto que busca tamén desestacionalizar o turismo no rural. Darlle unha oportunidade aos sitios máis pequenos de que teñan visitantes de calidade todo o ano. Aparte, isto é unha instalación que se pode utilizar prácticamente todo o ano. Hai xente que lle gusta moito disfrutar con mal tempo deste tipo de instalacións. Este parque é unha das iniciativas do Plan Termal da Xunta dotado con 10 millóns de euros. O orzamento do de Ponte Caldelas é de case 1,5 millón de euros en colaboración coa Deputación e o Concello. E o sector gandeiro xa non aguanta máis. A oferta económica polo leite das industrias está por baixo dos custes de produción. Por iso continúan hoxe as movilizacións. Hoxe foi en Santiago diante dunha distribuidora. Aseguran que tras varios controis estás a comercializar leite que non é galego e que rolda os 20 céntimos por litro. Dende Unións Agrarias teñen dúbidas da calidade deste produto. Levamos máis dunha semana con piquetes informativos diante das industrias de leite para constatar algo que xa viñamos anunciando, que está entrando masivamente leite a baixo precio nas industrias, fundamentalmente de Portugal e de Francia. Ese leite temos moitas dudas da súa trazabilidade. E temos unha nova de última hora. Un menor está grave e outros 2 feridos leves ao caer por un balcón dende unha altura de 4 metros. Aconteceu esta tarde en Vimianzo, ao rachar a varanda do balcón. O mozo máis grave foi trasladado ao hospital nun helicóptero medicalizado, outro foi evacuado en ambulancia e outro levárono directamente ao centro médico de Vimianzo. Os mozos tiñan idades comprendidas entre os 12 e os 14 anos. Até o lugar desplazáronse varias patrullas da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e bombeiros. Están investigando que puido acontecer. En A Coruña, unha liorta con varios implicados esta mañá obrigou a actuar a Policía Local. Sí, e os axentes incautaron 2 armas e disolveron a pelexa. Alejandro Álvarez ten máis datos. Si, os feitos aconteceron a primeira hora desta mañá na zona do Obelisco, unha auténtica batalla campal na que se viron involucradas ata unha decena de persoas que, segundo indican algunhas fontes, xa terían un enfrontamento previo no interior dun local de ocio nocturno. Ata ali desplazáronse varias dotacións da Policía Local que, como ben diciades, disolveu esa disputa e tamén identificou a 2 persoas que ian armadas, levaban en riba unha barra de ferro e tamén un coitelo que foron requisados. Non foi o único incidente desta madrugada, xa que tamén en Vigo 2 persoas foron detidas ao agredir a 2 policías locais.
Madrugada axitada na Coruña e en Vigo, con 2 persoas detidas e outras 2 identificadas pola policía en senllos sucesos. Na Coruña, sobre as 8 da mañá, a policía local tivo que acudir á zona do Obelisco alertada dunha suposta liorta multitudinaria entre unhas 10 persoas. Segundo fontes municipais, aínda que non houbo feridos, se interviu unha barra de ferro e un coitelo e identificouse 2 persoas. Unha hora antes en Vigo, a policía local informou dunha actuación tras sorprender 2 individuos obriñando nun portal da zona centro. Cando lles chamaron a atención, un deles fuxiu correndo e ao ser interceptado supostamente caeulle un coitelo de caza e a súa funda. Nese intre apareceu outro individuo co segundo policía e produciuse un intenso forcexo que rematou ca chegada de reforzos policiais, un axente ferido cun ombreiro escordado e os 2 individuos detidos por un presunto delito de atentado contra a autoridade. 3 persoas resultaron afectadas polo incendio esta mañá dun piso no barrio coruñés dos Mallos. A orixe das lapas semella estar nun colchón que comezou a arder no primeiro andar dun inmoble e que obrigou a intervir a 3 vehículos e 9 bombeiros do Parque Municipal Herculino. Os feridos presentaban problemas respiratorios pola inhalación de fume. Durante a intervención foi preciso desaloxar o inmoble e unha ducia de persoas que estaban no interior tiveron que ser realoxadas polos servizos sociais. O lugar xa foi motivo de numerosas queixas veciñais por problemas de convivencia e inseguridade. Ao parecer, pois, prendeu lume por descuido ou por fumar ou quedarse dormido nun colchón. Ao sacalo ao tramo de escaleiras, en vez de tiralo pola ventana ou tal, pois provocou un tiro da escaleira, pois que o lume fora máis, e entón pois houbo que evacuar. En liberdade con cargos, os 4 detidos nunha operación antidroga da Policía Nacional na zona do Ensanche de Santiago. Os axentes rexistraron varios pisos nos que se sospeitaba que se vendían estupefacientes. Neles incautáronse distintos tipos de droga e armas. Os detidos están acusados de delitos de tráfico de drogas, usurpación de bens inmobles e tenza ilícita de armas. Ademais, o xulgado decretou o desaloxo inmediato das vivendas ocupadas. A veciñanza leva tempo denunciando o aumento destes narcopisos na cidade. Policía e técnicos municipais inspeccionan o Teatro Principal de Pontevedra tras caer o falso teito. Os 5 feridos evolucionan favorablemente tras ser atendidos no hospital. Os espectáculos previstos no Principal tentarán ser reprogramados agora no Pazo da Cultura ou noutras dependencias municipais. Estudan se a humidade ou algún tipo de filtración, posiblemente provocada polos temporais do inverno, puidesen contribuir ao sucedido. Un home matou a tiros a súa exparella en Zaragoza. Foi en plena rúa a primeira hora da mañá e despois suicidouse coa mesma arma. Con este crime machista xa son 14 as mulleres asasinadas no que vai de ano. A muller faleceu en plena rúa logo de recibir varios disparos dun home que fora a súa parella que despois de cometer o crime suicidouse. Se ha producido con extrema crueldad en la vía pública, disparos de arma de fuego, que no existían denuncias de ella hacia él. Este novo caso de violencia de xénero ocorreu a primeira hora da mañá. O home saiu ao encontro da vítima cando ia abrir o seu negocio con varias armas deportivas. Es decir, ha sido capaz de conocer que iba a encontrarla en la calle en un sitio determinado y a una hora determinada y ha venido a su encuentro ya con la intención de asesinarla. También se puede confirmar que él tiene una licencia de armas deportiva. Una de las armas licenciada como arma de concurso es con la que ha disparado sobre ella. O crime de Silvia, de 42 anos, deixou consternada a veciñanza da cidade, especialmente no barrio das Fontes, onde residía. Os veciños convocaron ali unha concentración de repulsa esta tarde. No concello de Zaragoza as bandeiras ondean a media asta e decretouse un día de loito oficial. Sí, tenía 2 hijos. Y era muy joven, tenía una vida por delante y no es justo. Con este crime machista xa son 14 as mulleres asasinadas a mans das súas parellas ou exparellas no que vai de 2026, o peor inicio de ano dende 2020. En Torrevieja, na provincia de Alacant, tamén se investiga o asasinato dunha pequena de 3 anos como un posible caso de violencia vicaria. O pai da menor tamén apareceu morto, crese que aforcou a cativa e despois aforcouse el. De se confirmar, estaríamos ante o terceiro asasinato registrado este ano en España dun fillo para facerlle o máximo dano á nai. En Les Franqueses del Vallés, en Barcelona, os Mossos detiveron un home de 26 anos por queimar a vivenda dunha muller coa que mantiveron a relación sentimental. Ela está ben, pero os danos materiais son cuantiosos. O detido ten antecedentes por maltrato no ámbito doméstico.
As Canarias están a vivir o impacto da borrasca Ceres con particular dureza. Precipitacións intensas, estradas cortadas, cauces desbordados e voos cancelados conforman un panorama preocupante. É unha situación inesperada nas illas no comezo da primavera. A primavera e as Canarias son palabras que parecen xerar unha promesa de bo tempo, pero as illas están sendo castigadas pola borrasca Terés. Un exemplo de vía cortada, esta que une a Yacata e Tejeda en Gran Canaria cunha rocha de grandes proporcións atravesada. Os desprendementos das estradas centraron tamén as incidencias na Gomera e Lanzarote. Resumindo, hai xa máis de 700 incidentes rexistrados no conxunto das illas. E máis de 30 concellos mantiñan os accesos pechados a barrancos ou caborcos, pero algúns non podían resistir a tentación. Hemos cultivo y venimos a mirar, a ver cómo está. Tenga cuidado. Sí, lo sabemos. Non faltan os que bendicen a choiva como un don inesperado. Verlo así es una maravilla. Hacía muchos años que no venía así, muchísimos años, la verdad. Y estamos encantados. Esto es un disfrute, é un disfrute. A diferenza de onte, na mañá deste sábado viviuse unha certa tregua, pero as choivas torrenciais e os ventos de ata 100 km por hora regresaron pola tarde. Gran Canaria declaraba hai unhas horas o nivel de emerxencia 1, pero desmentía que a presa de Agaete estea a punto de colapsar. O que queda é un longo traballo para superar os asolagamentos. Estampa moi diferente tivemos en Galicia, día solleiro, con temperaturas máis que agradables que imitaron os paseos e mesmo os primeiros baños da temporada. Mañá repetiremos día. Hoxe, en varios puntos, superáronse os 20 graus de máxima. Colocar las mesas y las sillas. Proyecto que demuestra que es un sitio de oportunidades para todo el mundo, sin excepción. Para todo o mundo, pois como cada 21 de marzo, hoxe, celebramos o Día Internacional do Síndrome de Down, unha alteración xenética, non unha enfermidade que se traduce nunha discapacidade intelectual. E nos achegámonos á cafetería Diversum en Vigo, porque nela traballan 3 persoas con síndrome de Down. Raquel Gandoi. Samuel, Andrea e Martín son 3 camareiros que traballan nesta cafetería, que é un proxecto sen ánimo de lucro creado para integrar a persoas con discapacidade. Dos 12 traballadores en total que traballan, só eles teñen síndrome de Down. Así que hoxe é o seu día. Dende 2011 así está recoñecido en todo o planeta pola ONU. Dúas nais, María Xosé e Rita, crearon este proxecto que chamaron Diversum coa certeza de que a diversidade non é unha limitación, senón unha oportunidade. Oportunidade laboral para os traballadores e oportunidade para todos para ter un mundo mellor, máis humán e máis inclusivo. Diversum nace en 2022 da man de dúas nais con fillos que teñen síndrome de Down. Non deixa de ser unha cafetería, pero funciona como un proxecto de integración laboral. Os nosos 3 protagonistas, Samuel, de 31 anos, e Andrea e Martín, de 28, formáronse e agora fan quendas de media xornada. Serven mesas, límpanas, montanas. Sí, me gusta, pero hay que trabajar, hay que obedecer cuando si pucha mal, si obedece. Colocar las mesas y las sillas. Están formados e teñen un emprego digno e remunerado que desenvolven o seu ritmo á perfección. Así participan nunha sociedade que lles pertence e que non pode illalos. De feito, o lema neste 2026 do Día Internacional do Síndrome de Down é Xuntos contra a soedade. No suelen poner muchas pegas al esfuerzo y les importa mucho el trabajo bien hecho. O sea, que lo que hacen que quede bien hecho. Sí. Creemos mucho en que en un equipo donde hay diferentes capacidades, diferentes personas, gana muchísimo el equipo. Y es eso, un proyecto que demuestra que es un sitio de oportunidades para todo el mundo, sin excepción. Sí, yo dije que nunca volvería a la hostelería, lo tenía clarísimo, porque es un trabajo muy duro. Pero cuando me explicaron el proyecto no lo dudé 2 veces, dije sí, sí lo voy a hacer. Hay que visibilizarlo, ¿sabes? El mundo tiene que cambiar, tiene que darse cuenta de que no puede ser lo que era antes. Hay que darle la oportunidad y por lo menos darse cuenta de que te den la oportunidad de demostrarlo y demostrándolo ellos son capaces de hacer su trabajo perfectamente. Venga, 3, 2, 1, ¡feliz día del síndrome de Down!
E anoten estas datas, 2, 3 e 4 de xuño. Son os días nos que se celebrará a PAU este ano. A convocatoria extraordinaria será na gran maioría de comunidades, tamén en Galicia, prácticamente un mes despois, o 30 de xuño, o 1 e o 2 de xullo, coa única excepción de Cataluña, que deixa as probas de repesca para despois do verán, no mes de setembro. A Liga Galega de Drons combina competición e entretemento tecnolóxico consolidándose como unha proposta innovadora para o lecer e a divulgación da tecnoloxía de drons en Galicia. Celebrouse en Santiago este sábado. En el participaron pilotos expertos e público xeral interesado en aprender e gozar desta disciplina emerxente. Son afeccionados á innovación tecnolóxica, a velocidade, sobre todo os drons. Aquí en Santiago deronse cita 12 participantes de toda España. Competiron nun circuito repleto de obstáculos que pon a proba a súa destreza e precisión na Liga Galega de Drons. Os drons teñen unha serie de cámaras FPV, chámanse, con iso, a tempo real, dende as gafas, ves o que ve o dron, é como se foras montado. Pilotan os drons desde a perspectiva do propio aparello. Os asistentes seguen a acción a través de pantallas que reproducen en directo o seu percorrido. Teño competido en mundiales como en China e Corea, participei no Campeonato de España, Campeonato Galego varias veces, fun campeón. Os drons atravesaron aros e obstáculos, mentres os visitantes puideron probar simuladores para experimentar a sensación de voo e asistir a exposicións de diferentes modelos destes aparatos. Temos diferentes tipos de drones, drones de carreras, que son drones que corren a lo mejor 190 km por hora, después drones para interiores, como este de aquí, y que son para grabar, por ejemplo, un hotel, un apartamento, o después tenemos de larga distancia, que serían estos de aquí, que son para volar en montañas, volar por el mar y hacer distancias de 10 kilómetros así. Y estos drones pueden correr alrededor de 130 a 190 kilómetros por hora. A Liga Galega de Drons é unha proposta innovadora que combina competición, adrenalina e entretemento tecnolóxico cuns aparellos capaces de captar imaxes como estas. Os apaixonados do motor teñen durante esta fin de semana a súa cita en Lugo. O Pazo de Feiras acolle un evento no que os afeccionados poden gozar das exhibicións dos pilotos nun circuito pechado, pero tamén poden admirar de preto os seus coches e mesmo simular que participan nun rally. Este estrondo procede do Pazo de Feiras de Lugo. Correspóndese coa mostra sobre o mundo do motor. Encontro para todos os amantes do motor, é dicir, motocicletas, coches preparados, coches de tuning, coches de drift, carcross, fórmulas, barquetas. Penso que este ano a afluencia de público é masiva, o tempo acompaña. Para os que queren ter a sensación de participar nun rally ou de ir a bordo dun coche de carreiras, tamén hai simuladores. Tiene la sensación propia que tendría el piloto, igual en la Fórmula 1 no es tan exagerado, pero en el rally sí que es muy semejante, porque el sistema de movimiento es muy potente y ofrece cada detalle del vehículo. Entonces vas a notar todas las sensaciones del propio vehículo, igual que si fueras el propio piloto. Neste espectáculo hai espazo para todo tipo de vehículos. O meu coche é un Fórmula Uteda que fago o campeonato de montaña con el en Galicia. O que non atopamos son defensores do coche eléctrico. Ese olor a gasolina que nos gusta a nos os aficionados, pilotos e todo, un eléctrico non che dá esa sensación de olor e tal, solo podes buscar diferencias en velocidade. O que estamos comprobando que son todo desventaxas, ao final non aforras nada, non contaminan máis porque a mitad deles arden. Eu creo que a día de hoxe non é unha solución ecolóxica. O medio ambiente neste encontro non ten oco. Hoxe é San Bieito e na parroquia de Lantaño en Portas celebrarono con misas cada hora e pasarrúas pola vila, pero tamén se aproveitou a festa para recadar material escolar. A parroquia de Lantaño no concello pontevedrés de Portas está de romaría. Celebra o día grande na honra de San Bieito, un santo, dícennos, moi milagreiro.
Nos vimos por tradición, porque eso, creemos en San Benito, que sempre para as verrugas e todo eso, e a min de momento foime funcionando, o sea que seguirei vindo, mentras poida. Para min ten moito significado, motivado a que nos une a todos aquí, a todos os veciños e todo eso. E logo por San Benito, pois é o mellor que hai, os de antaño, claro. A xornada festiva que arrincou cedo con actos litúrxicos ofrece tamén música, bo xantar e bo beber. Este viño, isto baixa que é unha maravilla. Os parroquianos aseguran que é das mellores festas que hai. Moi boa sempre, moi animada e sempre moi ben. Buenísima, mejor imposible. Na tarde haberá hinchables gratuitos pros nenos e ás 9 da noite, verbena. A tarde seguimos bailando. A festa pecharana a varios grupos musicais e ata un DJ. As librarías gardan moitas historias no seu interior. Tamén moitos libros e boas recomendacións. Hoxe estivemos nunha con moito que contar. Moito Conto comezou a escribir a súa historia en novembro de 2014. A librería conseguiu transformar un local estreito e profundo nun espazo acolledor de encontro e de descubrimento. A xente quere conversar, quere encontrarse nos outros tamén, e hai moi poucos lugares agora onde poder facer eso con certa calma e con certa delicadeza. Cando a imaxinou, Esther tiña claro que a librería debía ser un espazo vivo. Ela e o seu equipo programan periódicamente encontros con autores e autoras e teñen en marcha varios clubs de lectura. O premio Follas Novas, que lle concedeu a Federación de Librarías de Galicia, recoñece o seu compromiso inquebrantable coa cultura e cos libros. Eu síntome unha libreira apaixoada no que fago e que me gusta moitísimo vivir rodeada de libros e de xente a que lle gustan os libros tamén. Esa xente foi construindo comunidade en Moito Conto da man das libreiras e libreiros que seleccionan, escoitan e aconsellan a un público lector fiel que sente este espazo como refuxio. Ese é o noso premio maior, o recoñecemento do público, un público fiel, un público que tamén hai unha parte de fidelización, pero hai moita renovación continua de público, moito público novo que ven a librería de maneira habitual. Entonces, claro, como para non abrir a librería con alegría, non? E con esa motivación de seguir facendo as cousas cada día mellor. Traballar cada día con ilusións renovadas para que o presente siga sendo futuro. Hai semanas que rematou o Entroido, pero os folións e as chocas volveron soar esta tarde en Viana do Bolo. Foi na Mascarada Ibérica a maior concentración de personaxes do Entroido e outras festas de inverno que se celebran na península. Desta volta, déronse cita preto de 100 de máscaras. O presente e o futuro dos boteiros, anfitrións desta mascarada, abren o desfile ao ritmo que marca o son hipnótico dos folións. Tras eles, personaxes chegadas de distintos puntos da península. El centro Asturias. Y somos los Sidros y es una pelea de ovella en la cual arriba tiene un rau de raposo que llamamos nosotros, zorro en español, que si te toquen con él significa que ese año, no sé cómo llegue, que vas a quedar preñado. Pelicas, chocas, varas, elementos que se repiten nas distintas mascaradas, a maior parte delas relacionadas con Entroido, pero tamén con outras festas do inverno. En festividad de San Blas hacían por las casas, pedían el aguinaldo y asustaban a los niños ofreciéndoles con la mano izquierda una naranja, y cuando iban a coger la naranja les arreaban con la vara con la mano derecha. A vara era para fazer medo aos atrapalhar, para que tuvesen algo de medo, que senón non tiña medo ningún. Personaxes que levan a troula no seu ADN. Sí, unha oportunidade maravillosa para ver outros entroidos que habitualmente non vemos, claro, sí. Sí, todos xuntos, claro, sí, sí. Pues llevamos esperando todo el año por él, que es fanático de las mascaradas. Oso, el Archasaina, que es el pastor, por así decirlo, que le intenta domar. Después tenemos a estos mineros con la vagoneta que van a normalmente a por niños y a por eso los meten dentro de la vagoneta y se los llevan por ahí. Yo, que soy un mosorro normal, que me dedico a más que nada a molestar a la gente, el juego con otros personajes. A mascarada naceu hai 11 anos para preservar e difundir a riqueza deste patrimonio inmaterial. Entroidos que este domingo percorrerán as rúas de Vilariño de Conso.
E hoxe vestímonos de gala para celebrar a gran festa do noso audiovisual, os premios Mestre Mateo 2026. E a primeira vez que a cidade de Lugo acolle este evento, nesta canle poderán gozar en directo desta ceremonia a partir das 10 da noite, unha gala na que a nosa casa, a Televisión de Galicia, conta con 60 candidaturas, reforzando o noso compromiso coa creación e a cultura galega. Pois xa saben, a partir das 10 da noite, moita sorte a todas as candidaturas. E máis información que continúa, como sempre, en G24 e tamén en g24play.gal. E agora quedan cos deportes e un novo éxito do Liceo, Óscar. Así é que o Liceo sempre está aí, case sempre para competir por todo. Nun emocionante partido en Igualada, o equipo galego clasificouse para a gran final da Copa do Rei. Uns segundos e comenzamos.